o Bloque Nacionalista Galego propón e fai propostas nunha liña política clara, que é a defensa das persoas que o están a pasar peor. Esa é a nosa responsabilidade, propoñer, e a responsabilidade agora do Goberno Municipal será dispoñer se acepta ou non as propostas que o Bloque presenta. Se as acepta, se aparecen reflectidas nos orzamentos e despois se executan segundo os criterios que nós creemos que deben ser de execución, evidentemente o BNG apoiará eses orzamentos. Os puntos nos que imos manter unha posición firme para que se introduzcan nos orzamentos deste ano serían as partidas de benestar social e servicios sociais. Outros dos puntos clave nos que o BNG considera que hai que facer un esforzo no tema de emprego a nivel municipal. E outra das claves serían uns orzamentos participativos reais. Dentro desas prioridades que o BNG marcará para os orzamentos de 2013 figuran primeiro o remate da Ponte do Mera. Outra das prioridades é a dotación que ademais forma parte dos obxectivos marcados na Axenda 21, a humanización e dotación de mobiliario en espazos públicos que a día de hoxe carecen del. Un dos máis importantes a día de hoxe é o Agro da Roda, a Praza do Agro da Roda, a Praza Nova da Milagrosa. Outra dos elementos para nós prioritarios de cara aos orzamentos do ano 2013, que ten ademais moito que ver coa calidade de vida e coa mellora da calidade de vida, é a dotación dun ascensor ao barrio do Sagrado Corazón. Consideramos que é necesario introducir no orzamento de 2013 unha partida específica para iniciar un proceso de creación de hortas urbanas nos barrios. Pensamos tamén que é necesario apostar pola compostaxe. E, finalmente, algo que xa apuntou o responsable local do BNG, que é os orzamentos participativos en distintas áreas do Concello de Lugo. Entre elas, non só as de obras, é dicir, deben contar con partidas específicas, infraestructuras, medio ambiente, seguridade vial, porque son moitas das demandas dos cidadáns, pero tamén deben contar con partidas específicas, deportes, cultura e participación cidadá. Xa comentamos, ademais, no seu intre que a través da emerxencia social se detecta que cada vez máis xente acude ao Concello solicitando axuda fundamentalmente para manter a súa vivenda. Polo tanto, aí é un dos eixos nos que se debe actuar decididamente. Ata agora o Concello non tiña unha colaboración decidida á hora de axudar a pagar as hipotecas da xente que ten necesidades problemas para pagalas, e parte, creemos, entendemos e pedimos que parte dese diñeiro que se destina á emerxencia social estea vinculado fundamentalmente a axudar a pagar hipotecas e, polo tanto, evitar que xente se quede na rúa. Reclamamos que nos orzamentos municipais figure unha partida de 70.000 euros para cofinanciar coa Deputación a continuar con esa prestación de teleasistencia domiciliaria para os usuarios que haxa no Concello de Lugo. É tamén para nós un elemento irrenunciable. E outro acento poñémolo en materia de emprego, e aí demandamos que non se rebaixe ningún céntimo de todos aqueles orzamentos que estaban destinados a manter os programas tanto de formación como de acceso ao emprego que tiña en marcha o Goberno Municipal e que se deben manter intactos, e ademais tamén facemos fincapé en manter vivo o proxecto de creación de naves de aluguer para novos proxectos empresariais no CEAU, e para o que demandamos que se manteña no orzamento municipal unha partida de 120.000 euros. Xa se comentaron outras cuestións referidas a obras e demais. Para nós creemos que se debe seguir xestionando, xa non é unha cuestión de incluir diñeiro nos orzamentos municipais, pero se deben seguir xestionando ademais desas obras para as que si é necesario contar con financiación no orzamento, pero tamén outros proxectos como a creación dunha zona de baño a carón do río Miño como forma de integración do mesmo, e tamén como un elemento que crea benestar social e cohesión social, e que eso se debe continuar xestionando.